sabía. Cortáronos un cachiño do dedo gordo do pé dereito e puxéronos un implante de plomo de 50 kilos e os medios quemou o pé. E non sabemos por qué, pero non sabemos. Así congelados e congelados como estaban, operaronos e quitaronos todo o esqueleto, así que non temos osos, que nos pasa? Tiveron que axudar todos un pouco e o conductor quedouse ali. Probleminha. Porque estaba un poquillo nas cousas. Agora vai muitísimo frío. Agora xa vai grado máis O que ti queiras? Un libro. a casa do outro. E resulta que ao quitar o zapato ten o zapato cheo de sangue. Sí. Pensei que non. Clavoulle a jabalía na valla, matouno, e levou no lombo para a casa. Eran todos moi adictos ao alcohol, dixeron, pois vamos celebrar que nos volvimos a ver ao bar. Entón van todos dispuestos ao bar e ali. A ver, isto sería así, teríamos huecos no medio, Vale.